A conselleira do Mar e o delegado territorial da Xunta en Pontevedra visitaron esta mañá a factoría de conservas de Cambados, unha das fábricas beneficiadas polas axudas europeas destinadas ás empresas do sector do mar para mellorar a eficiencia enerxética e o cuidado do medio ambiente. A Unión Europea nos permite financiar todo aquilo que signifique aforro enerxético e o máximo respeto ao medio ambiente, todo o que sexa reducción de anhídrido carbónico e todo o que sexa pois non depender tanto da enerxía eléctrica. Entón, esas son dúas das liñas que se financian. A maiores tamén se financia a innovación nos procesos, o sea, a millor maquinaria que sexa máis eficiente. Tamén se financia todo aquilo que ten que ver ca seguridade e a saúde dos traballadores. Un total de 57 empresas cumpriron cos requisitos para optar a esta axuda. A Xunta destinou máis de 20 millóns de euros. Os cartos que poñemos a disposición do sector son para conseguir que o noso sector siga facendo ben as cousas, siga sendo competitivo e sigamos millorando. Este ano foron 57 proxectos os que aprobamos, todos os que cumplían cos requisitos que establece o Regulamento do Fondo Europeo Marítimo da Pesca recibiron a subvención correspondente. Significa que se movilizaron este ano no sector máis de 40 millóns de euros, dos quales o 50% é aportado entre o fondo que ven da Unión Europea máis os fondos propios da Xunta de Galicia. Conservas de Cambados recibiu 80.000 euros en axudas para dous proxectos, un para a mellora da eficiencia e o forro enerxético das instalacións e outro para implantar un novo sistema de equipamento informático. Dende a factoría destacan a importancia destas axudas para seguir mellorando. Porque para nós é fundamental, a materia prima xa temos moi cerquiña, entón o que facemos ahora aquí é pois, intentar tratala o mellor que podemos e facer desa boa materia prima pois se cabe, bueno, pois un produto un poquinho mellor e conseguir un rendimiento óptimo. E bueno, sin estas axudas, pois a verdad que se faría bastante costa arriba. A conserveira xa prepara as solicitudes do vindeiro ano, entre elas un circuito pechado de auga do mar para limpar de forma natural a área que portan os berberechos.